Benvidos e benvidas a este novo vídeo onde vos vou dar os motivos para non ir ás manifestacións e folgas que a CIGA Ensino convoca este mes de setembro. Primeiro motivo, se é un día, non vou. Segundo motivo, non vou porque non é unha folga indefinida. E ata aquí este vídeo sobre os motivos para non ir á manifestación do día 13 e á folga convocada o 25 de setembro. Como a sempre, verémonos no seguinte vídeo que comeza despois da seguinte intro. A forza dunha manifestación ou dunha folga non se mide pola súa duración, senón polo seu impacto e pola imaxe que se transmite. Se milleiros de docentes paramos un só día, a mensaxe é moi clara. Estamos unidos e unidas e dispostos a loitar. Quen convoca as movilizacións xa nos dixo claramente que estas de setembro forman parte dun calendario que se estenderá ata onde sexa necesario e que se aumentará a súa intensidade ata onde faga falta ata que se recuperen os nosos dereitos. Tendo en conta que nunca un conflito se iniciou cunha folga indefinida, xa que a iso poderemos chegar se a Consellería non se senta a negociar, vou vos dar máis dun par de motivos para así ir a todas as movilizacións ás que nos convoquen. Sabes que se aprobaches as oposicións despois de 2011, perdiches o dereito a xubilarte anticipadamente con 60 anos e vas ter que facelo con 67. E fíxate que cousa tan curiosa, hai 15 anos incentivaban economicamente o profesorado para que se xubilase anticipadamente e case ninguén o facía. A día de hoxe, premiannos por seguir traballando máis alá da idade ordinaria de xubilación e prácticamente ninguén segue traballando. Por que será? A diversidade de alumnado que temos a día de hoxe nos centros de ensino nada ten que ver coa de hai anos. De feito, aumentou moitísimo o alumnado inmigrante, cada vez hai máis alumnado con diagnósticos varios grazas a que, por sorte, cada vez se diagnostican máis precozmente e fronte a isto, atopámonos con centros nos que temos orientadores e orientadoras que atenden a máis de 700, 800 alumnos e alumnas. Din que nos reduciron a burocracia. Ti notas que se che reduciu? Ou o que sintes é que hai burocracia inútil e burocracia que non se pode eliminar e que aumenta desproporcionadamente? Este ano, nas instrucións de inicio de curso, a Consellería, por primeira vez, introduciu o control absoluto de todo o que ten que ver coas actividades que os centros de ensino introducen na programación xeral anual. Todo isto disfrazado do que deron en chamar neutralidade ideolóxica. Onde está a neutralidade ideolóxica cando nun curso destinado a funcionariado en prácticas que acaba de aterrar no ensino galego se anima a escoller dentro de Muface a sanidade privada? A primeira semana de curso, o Conselleiro de Educación anunciaba nun almorzo cos medios de comunicación o número de alumnado que temos por etapa educativa. E tamén dicía que aumentaba o número de profesorado. É curioso ver como se dan as cifras concretas por etapa de alumnado, pero sobre o profesorado non se dá absolutamente ningún dato a pesar de que en teoría subiu. Sabedes por que dan o número de alumnado e non o do aumento de profesorado? Levamos 4 anos co mesmo número de docentes, e non é que o diga eu, é que o din os orzamentos da propia Xunta de Galicia. Ano 2022, 30.424 docentes. Ano 2023, 30.424 docentes. Ano 2024, 30.424 docentes. Sabedes cantos houve no ano 2025? 30.424. No ano 2023, a Consellería de Educación asinou un suposto acordo de melloras con 3 sindicatos. Este acordo reducía o horario lectivo de 25 horas no corpo de mestres a 23, moi lonxe das 21 horas lectivas que tiñan anteriormente. Ademais, como acabades de ver, sen que isto viñese acompañado dun incremento de profesorado. Así hai, a día de hoxe, os problemas que hai de organización nos centros de infantil e primaria. Con respecto á secundaria, FP e réxime especial, este acordo ignorounos completamente. Non houbo absolutamente ningunha reducción horaria nestas ensinanzas, convertendo o profesorado delas no que máis horario lectivo ten
de todo o Estado. Cando hai nada, tiñamos 18 horas lectivas en secundaria, FP e réxime especial. En canto a ratios, só houbo redución no corpo de mestres, e foi unha reducción cun calendario tan ridículo que a día de hoxe aínda non se reduciu o horario en primaria, só chegou a educación infantil. En secundaria, FP, bacharelato, de novo, parecen non existir para este acordo, xa que non hai nin sequera unha previsión de reducción de ratios nestas ensinanzas. Dindes da Consellería, co acordo do que vos acabo de falar agora mesmo, evitou o peche de 265 aulas. Cal é esa relación de aulas que non se pecharon? Por que non se dá ese dato? Dígolo eu. Porque non existe esa listaxe. O que sí existe é unha publicación no Diario Oficial de Galicia do 25 de agosto que indica que se pecharon en Galiza 8 aulas de infantil e primaria, ademais de 7 centros educativos. Ademais tamén se reduce o número de profesorado do corpo de mestres e, por se fose pouco, moitas das prazas que había de orientación no catálogo pasaron a ser compartidas, iso sí, aquelas que directamente non se eliminaron. Ao largo deste vídeo viste xa varios exemplos da propaganda da Consellería, pero é que nas oposicións tamén fan uso desta propaganda. Se o pensades, cando sae en decembro a oferta de emprego, cando sae en febreiro a convocatoria, a finais de maio os lugares onde van ter lugar as oposicións. Todo isto se adorna con roldas de prensa, con cantidade infinita de información nos medios de comunicacións afíns, ata o punto de que vos digo eu que hai xente que pensa que os docentes pasamos por 3, 4, 5 oposicións ao largo do ano para conseguir a nosa praza. E o que temos únicamente son unhas oposicións no mes de xuño nas que últimamente non fai máis que haber prazas desertas. Este ano convocáronse 1.664 prazas, pero é que o 33% delas quedou deserta. Isto quere dicir que unha de cada 3 prazas convocadas nas oposicións quedou sen cubrir. Que está pasando para que queden tantas prazas sen cubrir? Por que non se fai un estudo en condicións e se lle dá solución a este problema? Levamos unha perda acumulada de poder adquisitivo nos últimos anos que é digna de entrar no libro do récord Guinness, cercana ao 20%. E temos que sumarlle a isto que este ano 2025 o noso soldo está conxelado, xa que non houbo ningunha soa subida. De feito, aínda puidestes ver este verán nas vosas nóminas que nos pagaron tarde, mal e arrastro os atrasos correspondentes ao ano 2024. E do que supuxo económicamente o famoso ou suposto acordo de melloras, mellor xa nin falamos. Unha suba ridícula que se olvidou completamente do persoal que estaba iniciando a súa carreira docente, que recibiu unha cifra ridícula dunha subida de 5 euros. E isto é así porque a Consellería lle interesa que esteamos mal pagados. Así é que están empezando a ter problemas en certas especialidades relacionadas coa rama sanitaria, coa rama informática, coa rama da electricidade, onde xa non compensa ser docente. Sabedes que cando eu era sustituto, se traballaba 5 meses e medio durante o curso, tiña contrato no verán e cobraba o verán. Isto está recollido literalmente no acordo de interinos, pero parece que a ningún dos seus asinantes, sindicatos e Consellería, lle importa moito que non se cumpra, xa que levamos así desde o ano 2012. Botastes un ollo ao CADP do Corpo de Mestres deste ano? Se non o fixestes, facédeo, porque veredes o escándalo das afíns deste ano. Hai un incremento espectacular das vacantes do Corpo de Mestres con afín. De verdade que ninguén se deu conta de que no Corpo de Mestres hai colectivos que na súa participación no CADP poden escoller e ordenar a súa preferencia de especialidades afíns e hai outros que non poden. Está claro que o objetivo desta Consellería é o gasto cero en educación pública. Este ano eliminaron as prazas de atención preferente, eliminaron as licenzas por formación retribuídas, eliminaron a rede Raogal, cargáronse todo aquilo que lle supuña invertir recursos na educación pública. A unidade sindical está rota, así de claro. Aquí houve unha unidade sindical no ano 2019 con manifestacións e folgas históricas. Pedíase daquela recuperar dereitos, principalmente todo o que tiña que ver co horario lectivo. Estas movilizacións quedaron truncadas efectivamente pola COVID, mais no ano 2022, en decembro, cando foron as eleccións sindicais, absolutamente todos os sindicatos levaban nos seus programas electorais a recuperación das 18 horas lectivas en secundaria e das 21 horas
horas lectivas en primaria. Un ano despois, no ano 2023, 3 sindicatos olvidaron absolutamente todo relacionado cas movilizacións do ano 2019, olvidaron todo o que incluíran nos seus programas electorais e decidiron asinar coa Consellería de Educación ese acordo de supostas melloras do que xa vos falei varias veces neste vídeo, que nos deixou con 23 horas lectivas en primaria e coas mesmas 20 en secundaria, alonxándonos así moito do obxectivo de recuperar o noso horario lectivo de 21 horas en primaria e 18 en secundaria. Pero é que isto non remata aquí, porque resulta que o acordo de melloras modificouse xa varias veces, lóxicamente sempre empeorando, e ademais os propios sindicatos asinantes recoñecen que non se está cumprindo cando denunciaron na xustiza os incumprimentos do acordo de melloras. Como sindicatos que son, saben perfectamente que unha demanda xudicial non se vai resolver ata dentro de moitos anos e incluso pode ser que se resolva negativamente. Resumindo, para recuperar a unidade sindical, a única forma é que estes sindicatos retiren a súa sinatura do acordo que asinaron coa Consellería. E se non queren retirar a súa sinatura, como sindicatos que son, polo menos que apoien as movilizacións que o profesorado vai facer para recuperar os seus dereitos. Busca os teus motivos, sei que os tes, pero por favor, por unha vez pensemos como a colectivo. Se és de primaria, pensa que as melloras en secundaria son necesarias. Se és de secundaria, pensa que as melloras en primaria son escasas e unámonos, por fin, nunha loita para mellorar as nosas condicións laborais. Todas e todos xuntos debemos demostrarlle á Consellería que se no mes de setembro non se senta a negociar e todo segue igual, estamos dispostos a acudir a todas as movilizacións que nos convoquen os sindicatos en outubro, en novembro, en decembro e ata que se recuperen os nosos dereitos e melloren as nosas condicións laborais. Lembra, a manifestación do 13 e a folga do 25 de setembro só son o primeiro paso, pero é que ese primeiro paso debemos dalo todos xuntos.